loita contra a violencia machista, as desigualdades de xénero ou as distintas formas de opresión que sofren as mulleres. Este 8 de marzo, as mulleres están chamadas a sair á rúa de novo. Para esa xornada está convocada unha folga de mulleres en todo o Estado. Os colectivos convocantes agardan repetir o éxito do ano pasado, cando España se converteu nun referente da causa feminista. Boas noites, benvidos e benvidas a Contrastes, a Canal Rías Baixas. Este asunto vai centrar o programa desta noite de mércores, aquí en Canal Rías Baixas. O vindeiro venres hai convocadas concentracións en diferentes puntos da nosa contorna, Pontevedra, Vila García e tamén en Rianxo ou en Ribeira, entre outros. Imos falar deste asunto dentro duns minutos nun faladoiro de mulleres empoderadas. Nos van contar como foi o seu caso particular, como foron acadando pouco a pouco ese poder e como foron tamén esnaquizando ese teito de cristal. Tamén nos van comentar a súa opinión, o seu punto de vista sobre estes temas que centran a actualidade nestes días previos a esa convocatoria de folga, esa folga de mulleres. Imos, antes de falar dese faladoiro, antes de entrar en materia nese faladoiro, imos saudar a nosa primeira convidada desta noite. Ela é a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Moi boas noites. Hola, moi boas noites. Bueno, a presidenta da Deputación tamén vai participar nese faladoiro de mulleres empoderadas. Antes imos conversar con ela sobre outros asuntos que marcan a actualidade, porque estamos, por exemplo, a piques de rematar o mandato nos concellos. Entón, quería preguntar, presidenta, se cree que a provincia de Pontevedra está mellor agora que hai 4 anos. Pois sí, dende a humildade, non? Porque eu creo que mellorar aqueles lugares onde ti tes que traballar dende o ámbito da política unha obriga, non? Por lo tanto, dende a humildade, eu creo que fixemos unha revolución nesta provincia, non? E iso aos datos me refiro, non? Case 1.400 obras realizadas en os 61 concellos, pero ademais de eso, actividades que teñen que ver coa promoción da igualdade, da que logo falaremos profundamente, que ten que ver coa cultura, que ten que ver co respeto ao medio ambiente, que ten que ver cunha mobilidade diferente, baseada na recuperación do espacio público para as persoas, que ten que ver coa recuperación dos montes, que ten que ver coa política social e, polo tanto, moita acción política para mellorar a vida das pontevedresas e dos pontevedreses. Vostede é a primeira presidenta que non forma parte do Partido Popular, a primeira presidenta da Deputación de Pontevedra. Cando chegaron ao Pazo Provincial, dicían aquilo de que isto é unha nova deputación. Que mudou para que esta sexa unha nova deputación con respecto, por exemplo, aos tempos de Louzán, do anterior presidente? Bueno, en primeiro lugar, unha nova deputación por un feito moi relevante, non? E que a presida unha muller. É a primeira vez na historia da democracia en Galicia que hai unha muller presidenta da Deputación, non? O cual dá clara mostra, non? Das dificultades que temos as mulleres para chegar a lugares de poder. Logo, eu creo que é evidente que hai un cambio radical na forma de facer política. En primeiro lugar, se rematou con o reparto digital dos recursos. A presidenta da Deputación ten 0 euros de libre disposición e antes pois falamos de que o anterior presidente tiña en torno a 20 millóns de euros que ia repartindo como el consideraba, sin ningún tipo de criterio. Temos aprobado e posto en marcha un plan concellos que comenzou dotado con 40 millóns e que agora supera os 43, que se reparten entre os concellos de menos de 50.000 habitantes con criterios obxectivos, con transparencia, con equidade. Temos cambiado o modelo de entender como hai que construir as vilas e os povos, as infraestructuras, con un proxecto de mobilidade que di que os peóns son o prioritario de tomar decisións, que ademais recupera o espacio público para a xente, que, polo tanto, construe vilas, povos e cidades amables. Temos posto en marcha un área de igualdade que non existía, donde a política de igualdade é unha grande prioridade para a Deputación de Pontevedra, tamén dende a humildade, digo, que a Deputación de Pontevedra é a referencia da igualdade en Galicia e tamén no conxunto do Estado español. Temos posto en marcha proxectos de política social donde as persoas con menos recursos reciben máis apoio
porque eso é o que ten que facer unha administración que queira ser equitativa, que queira ser xusta, e logo tamén no procedimento. Os procedimentos que leva a cabo a Deputación de Pontevedra son taxativamente legais, sin irregularidades, e nós atopamos moitísimas irregularidades. De feito, vindo para aquí, me atopei coa pousada de Ribadumia, que foi unha das moitas irregularidades que atopamos na nosa xestión. Agora que falaba do reparto de fondos procedentes da Deputación, moitos alcaldes do Partido Popular denuncian que eses fondos non se repartiron dun xeito correcto, senón atendendo a cuestións políticas, a afinidades, a concellos gobernados ou ben polo PSDG ou ben polo BNG. Como pode demostrar a Deputación que iso non é así? Bueno, eu non escoitei a ningún alcalde do Partido Popular decir eso agás a un, a que non vou a nomear, porque creo que é unha persoa que se merece que ninguén o nomee polas súas actitudes machistas e violentas, non? Sobre todo a nivel verbal, non? Polo tanto, eu non escoitei a ningún, eu escoito os deputados provinciais do Partido Popular decir eso, pero os alcaldes e alcaldesas non. E dende logo eu, que visitei todos os concellos, que me reunín con todos os alcaldes e alcaldesas, me dicen todo o contrario. Me dicen que nunca houbo un reparto tan xusto e tan equilibrado. Pero miren, nos os recursos do Plan Concellos os repartimos tendo en conta a poboación, a dispersión e os núcleos rurais. E, polo tanto, con criterios obxectivos, e eses criterios obxectivos pois son os que fan que haxa un reparto ou outro. En segundo lugar, todos os proxectos que quitamos adiante, como o plan de Porrense, que pretende que os espacios, sobre todo aqueles que teñen máis afluencia de xente, pois estén preparados para que esa xente pois poda ter seguridade viaria, accesibilidade e demais, se sacou con bases. O plan de reequilibrio que pretendía que houbera dotacións, equipamentos e proxectos singulares nos concellos tamén foron con datos e con bases, con criterios claros e obxectivos, nos que son os técnicos e non as políticas, e os políticos os que fan a puntuación. E logo, hai unha cousa moito máis fácil, é subirse a un coche e ir por toda a provincia vendo cales son os únicos cartéis que existen de obras. En todos pon Deputación de Pontevedra. Eso sí que os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular non o poden decir da Xunta de Galicia, non hai cartéis da Xunta de Galicia nesta provincia, somente sai da Deputación de Pontevedra. Todo o que se fai nos concellos da provincia de Pontevedra ten o selo, a financiación e o nome e apelidos da Deputación. É unha obviedade e podemos ir repasando concello a concello, non? E isto é así, eu o conto todos os venres cando remata a Xunta de Goberno e claro, aí están todos os nomes de todos os concellos, agás Vigo e Pontevedra, que non están no Plan Concellos, cos que firmamos convenios por outra vía, pero todos os demais, os 59, os nomeo todos os venres, e son de todas as siglas e colores políticos, e iso é unha obviedade, de verdad. O certo que ao longo deste mandato que está a piques de rematar, o Partido Popular empregou moi acotío ese argumento de falta de obxectividade a hora de repartir os fondos públicos. Se lle parece, imos escoitar o que decía hai uns meses, pero unhas declaracións que serían válidas en calquera momento ao longo deste mandato, do voceiro do Partido Popular no Pazo Provincial de Ángel Moldes. Isto era o que decía Ángel Moldes, o voceiro do Partido Popular na Deputación, sobre o plan de Porrense, o plan de mellora da mobilidade. Os datos obxectivos desmontan totalmente o seu argumentario. Dos 29 millóns de euros que se repartiron en 2 anos en cargo de Porrense e o plan reequilibrio, podemos ver que máis dun 67% foron repartidos entre concellos que foron gobernados tanto polo PSOE e polo BNG. É dicir, que casi 18 millóns de euros, 17 millóns e medio de euros, foron destinados a concellos socialistas ou a concellos nacionalistas. Decía Ángel Moldes que 7 de cada 10 euros van parar aos petos dos concellos que ou ben están gobernados polo BNG ou polo PSDG. Mira, isto mesmo era o que eu lle decía, que eran
os deputados provinciais, non os alcaldes e as alcaldesas. Non é certo, o señor Moldes... Nesa comparecencia estaba arroupado por outros responsables tamén dos concellos gobernados, neste caso, polo PSDG e polo BNG e por outras forzas independentes que arroupaban esta teoría do señor Moldes. Eu recordo perfectamente esa rolda de prensa porque a sigo todo, si estaba o señor Moldes con outros e outras deputados provinciais. Non había outros alcaldes e alcaldesas que non foran deputados provinciais, porque, repito, os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular están encantados. Eso é unha absoluta mentira. Lo transmitiron algunha vez Non, os todo o alcaldes contrario. do Partido Non, Popular? cada vez que vou me aplauden, por exemplo. Mire, vou a decir o alcalde de Crecente, que, por certo, está facendo un pabellón e unha pista de pádel co plan de reequilibrio. Pois o dice a todo aquel que os quera escoitar, que nunca tivo tantos recursos como ten agora por parte da Deputación de Pontevedra. O señor Moldes minte, porque o Partido Popular nesta provincia, os deputados provinciais comandados por señor Rueda e polo señor Feijóo, porque é nos seus despachos donde se elaboran todas estas mentiras e calumnias, están na confrontación continuada. Non presentaron ningunha sola idea na Deputación, son mentiras e calumnias. É tan mentira eso que di, é tan falso, que ocurre? Que, por exemplo, no plan de reequilibrio se podían presentar proxectos singulares ata 1,5 millón de euros. Pois, por exemplo, Bueu, que quería construir unha piscina, solicitou 1,5 millón. Pois que ocurriu? Que os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular pediron proxectos e pediron 100.000 euros, 150.000, 175.000, pero eso é unha cuestión dos alcaldes e alcaldesas. Si tiveran pedido 1,5 millón para proxectos singulares que cumpriran coas bases do plan de reequilibrio, do plan de Porrense, tiñan tido esos recursos. Pero mire, por exemplo, no Salnés, nos temos investido cerca de 70 millóns de euros en estes 4 anos, cerca de 70 millóns, cun reparto equilibrado para todos, tanto para Ribadumia, como para Meis, como para Meaño, Cambados, a Illa de Arousa, Vila García, Vilanova de Arousa, sin ter en conta quen goberna en cada un dos lugares e, polo tanto, é absolutamente falso. É mentira, pero xa máis é moi fácil de ver, é facilísimo. É ir aos orzamentos da Deputación de Pontevedra e estudiálos. Sabe que pasa? Que o señor Moldes non é moito de estudiar, non é moito de ir aos orzamentos e analizalos con rigor. Minte, o Partido Popular está a mentir. Pero, repito, é que o dicen os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular. Saben que nunca recibiron tanto. Mire, todos os gobernos locais estaban con déficit. Nestes 4 anos de goberno desta Deputación todos teñen superávit, porque nunca recibiron tantos recursos, nunca. E iso é comparable, e os datos están aí, e os podemos comparar e os podemos dar. Canto investía o anterior goberno de Louzán, que, por certo, o facía dunha forma clientelar e caciquil, e como nós, que o facemos con transparencia. Pero non o digo eu, é que yo teño que decir continuamente a señora Muñoz e o señor Moldes. Montoro, que era ministro, creo recordar, de Facenda do Partido Popular, sabe que di? Que a Deputación de Pontevedra é a administración provincial de toda España que máis transferencias lle fai os concellos. Nos estamos cerca do 29% e a media de transferencias non chega ao 1%. Era Montoro o que o decía, o que fixo as contas. Somos a administración provincial de toda España, non de toda Galicia, de toda España, que máis recursos transfire directamente os concellos. Por lo tanto, están os datos aí, son os datos que son claramente e facilmente cuantificables. Minten, están desesperados, porque lles van a ir moi mal nestas eleccións municipais. Yo aseguro, moi mal. A xente está moi farta desta política da ira, desta política da calumnia, da mentira. A xente quere que falemos dos seus problemas, quere que falemos do que necesitan, e nós falamos deso, e gobernamos para eso. Así que siga o señor Moldes dicíndolle o que lle pareza, porque ninguén lle cree, ademais,
tamén yo aseguro. O certo é que este foi un mandato bronco, tenso, e tamén falando de polémica, teño que preguntar polo enchufe da súa cuñada, unha sentenza que condena a un funcionario do Concello de Vigo por prevaricación, neste caso, fiando co anterior, o Partido Popular di que fan falta tamén responsabilidades políticas, no seu caso, exixen a súa dimisión por este caso, porque din que a conexión familiar tamén tivo que influir nalgo neste asunto. Bueno, eu non sei se reírme ou chorar, verdad? Mire, primeiro, non foi para nada un mandato bronco, non. Foi un mandato no que se construíron equipamentos como pabellóns, pistas de pádel, piscinas, centros cívicos, centros da terceira idade, que se cambiou moitísimo todas as infraestructuras da provincia, que hubo máis recursos que nunca para a igualdade, para a política social, para a teleasistencia, para a atención no fogar, para a cultura en todos os concellos que estaban totalmente olvidados pola Deputación de Pontevedra, que adecamos máis recursos que nunca, cerca de 350 millóns de euros aos concellos directamente, respetando a autonomía local que antes non se facía, e logo é certo que hai un grupo provincial carente de ideas, carente de inteligencia, carente de propostas, que se pasa a vida insultando, descalificando, calumniando e mentindo. Por lo tanto, bronco nada. Hai un goberno que goberna para a xente e uns deputados do Partido Popular que, liderados polo señor Feijóo e polo señor Rueda, se pasan a vida mentindo, calumniando, con esa política da ira, verdad, que é tan detestable, verdad, e que ninguén quere, a xente non quere eso. E logo minten en todo, porque sí, hai unha sentencia, sí, que dice que a presidenta da Deputación non tivo nada que ver. Tanto é así que non solamente que non estuvera aí investigada, que nin siquiera me chamaron como testigo. E resulta que se os fiscais e os xuíces consideran que a presidenta da Deputación non tivo nada que facer, a señora Muñoz, o señor Rueda e o señor Feijóo se poñen a toga de xuíces e intentan culpabilizar cando os xuíces e os fiscais nin siquiera me chamaron. No eido político tampouco tería... A ver, repito, os xuíces e os fiscais nin siquiera como testigo, polo tanto, queda claro que nada que ver. En todo caso, eu xa estou preparando cos meus abogados unha denuncia, estamos vendo si polo civil ou polo penal para denunciar a señora Muñoz por todas as súas calumnias. Vou a chegar a onde haxa que chegar, como xa hai que chegar ao Tribunal Constitucional en recurso de amparo para a defensa dos meus dereitos fundamentais, que é o dereito ao honor, e a señora Muñoz vai a ter que dar moitas explicacións, porque lle aseguro que todas as barbaridades que dixo, todas as calumnias, están tipificadas no noso ordenamento xurídico, vai pagar por elo. Eu estou absolutamente tranquila, todo o mundo sabe que eu son unha política intachable, sabe que durante 30 anos na Deputación de Pontevedra todo o mundo sabe o que fixe o Partido Popular. É moi fácil, non o vou a facer eu. Eu lle pido a calquera que colla un listado e vexa o que facía o Partido Popular. Eu, na miña vida, son unha persoa intachable, todo o mundo sabe, e, polo tanto, eu xa sei que o Partido Popular está desesperado, porque sabe, primeiro, a señora Muñoz, que é a voceira e a maior calumniadora neste asunto, que pasaron de 13 concelleiros en Vigo a 7, que agora van a pasar a 4. E claro, é terrible, é a irrelevancia total do Partido Popular, mentras que o Partido Socialista en Vigo pasou de 9 a 11, de 11 a 17, e agora estamos camiño do 20. O do 21, como dice o alcalde Vigo, claro, non o soportan, non soportan saber que a Deputación de Pontevedra vai a seguir sendo gobernada por nós. Como non teñen nada que aportar, non son capaces de criticar a nosa acción política, que é potentísima, que é dun cambio radical, que temos feito máis que nunca en toda a historia da Deputación de Pontevedra, pois se dedican a calumniar, a insultar. Por certo, xa tiveron a un concelleiro de Moraña que tivo que dimitir por calumnias e insultos á presidenta da Deputación, un concelleiro do Partido Popular, e que, ademais, pola vía penal foi xulgado e foi declarado culpable de calumnias
e de insultos a presidenta da Deputación de Pontevedra. Pois nada, oye, se iso o que queren, pois que vayan por ese camiño. Eu vou a seguir adicándome a gobernar para a xente. As calumnias ya as deixo a esta xente que a mí, sinceramente, nin siquiera me indignan, sabe? Me dan pena, me dá moita pena a xente que en política fai estas cousas, non? Eu prefiro, pois, falar da piscina de Cambados, que agora vai a ser unha piscina do século XXI, prefiro falar da maravillosa infraestructura que visitamos o outro día en San Vicente no Grove, que a xente saía a aplaudirnos e a darnos as gracias. Eu prefiro falar do auditorio do Grove, que o Partido Popular pretendía que non se construirá, se vai a construir. Prefiro falar do Centro de Educación Infantil en Vilagarcía, que é un dos mellores de toda Galicia. Despois falaremos de varias infraestructuras da nosa contorna. Se lle parece agora que falaba de... Pero simplemente para rematar, eu prefiro falar desas cousas, e a basura, e o vertedoiro, yo deixo para o Partido Popular, que aí están moi cómodos, é onde se sinten cómodos. Agora que falaba, hai un intre do Concello de Vigo, recibiu ese Concello por riba dos demais un trato preferente por parte da Deputación? Home, o temos repetido en múltiples ocasións, e mire, eu teño aquí algúns datos que lle vou a decir, mire. A comarca do Deza recibiu 843,90 euros por habitante, Tabeirós 579,22 euros por habitante, o Salnés 512,38 euros por habitante. Así podería Vigo 270 euros por habitante frente a 843 no Deza, 579 en Tabeirós, 512 en o Morrazo, 627 en Baixo Miño, 542 no Condado Paradanta, Vigo 270 por habitante, o sea, a metade do que menos recibiu. Por lo tanto, hombre, hai que ser serios. Por eso lle digo, esas son as cousas que dio o Partido Popular. Por certo, en Vigo dicen o contrario. En Vigo dicen que invisto pouco en Vigo. Por certo, invisto máis que nunca, porque Louzán investía 0 euros. Eu creo que esa cidade, igual que a cidade de Pontevedra, que son os dous núcleos máis habitados e máis potentes da provincia, tamén teñen dereito a que a Deputación os apoie. Pero claro, os datos están aquí. Son datos de inversión por habitante. Por lo tanto, claro, estas cousas son pouco serias, porque falan por falar, non? Sin datos. Eu teño moi claro que a Deputación de Pontevedra ten que investir sobre todo nos concellos de menos de 20.000 habitantes, despois nos de menos de 50.000 e por último en Vigo e Pontevedra, que tamén hai que investir, que antes non se investía, pero as veciñas e os veciños de Vigo, as veciñas e os veciños de Pontevedra tamén teñen dereitos aos investimentos. O Partido Popular creía que non, sobre todo porque en Vigo gobernaba un alcalde con maioría absoluta, máis importante de toda España, e non o soportan, son moi sectarios, non entenden que as administracións non son patrimonio de quen as goberna, son patrimonio da xente, e ti tens que investir, goberne quen goberne, porque se non o fas, a quen estás danando son as veciñas e os veciños, dúas formas de entender a política totalmente diferentes. Despois, no tempo do faladoiro, teremos ocasión de falar das políticas de igualdade que se levaron a cabo dende a Deputación de Pontevedra. Agora, se parece, imos recordar unhas declaracións que deron a volta a España inteira, e Gonzalo Durán, o alcalde do Concello de Vilanova. Es un órgano político gobernado por el Ayuntamiento de Vigo, por el anciano Abel Caballero y su chacha para todo, que es Carmela Silva, ¿no? Falaba Gonzalo Durán sobre a presidenta da Deputación de Pontevedra e tamén sobre a propia Deputación. Xa non lle pregunto no seu caso, senón como muller, que sente ao escoitar declaracións deste tipo por parte dun home? Bueno, pois eu creo que son propias de unha mente cavernícola, non? Solamente unha persoa que non teña o mínimo de humanidade, non? De respeto a 52% da poboación, as mulleres, pode decir esas barbaridades, non? Saben vostedes que eu o teño denunciado, non por min, porque eu teño voz, eu me podo defender, son un cargo público, e teño moitos
altavoces para poder falar, pero hai moitas mulleres que sufren estes ataques cada día e que non se poden defender porque non teñen instrumentos ni medios para facelo. E para que este tipo de xente pois non poda estar na vida pública é para o que eu presentei unha querella por incitación ao odio, por calumnias, que está agora mesmo na xurisdicción, nos suíces, para que eles decidan sobre esta denuncia. Eu repito de novo o que lle decía antes. A min que me dá tanta pena, me parece tan triste, que no século XXI pode haber xente que dice estas cousas, non? Que cree que as mulleres non temos capacidade, que cree que as mulleres non somos seres individuais, con criterio, con capacidade propia. Mire, eu estudiei magisterio, polo tanto sou maestra, eu fixen logo pedagogía terapéutica, logo fixen dereito económico, polo tanto eu son unha persona moi formada, que estudiou moito, que ven dunha familia moi humilde, son a primeira licenciada na miña familia, son unha persoa que foi secretaria segunda do Congreso dos Diputados, a primeira muller voceira dun grupo parlamentario no Senado, unha muller que levou na cidade máis importante de Galicia facenda, economía, urbanismo, patrimonio histórico. E claro, eu cando oigo a este señor decir estas barbaridades, non digo, que pena, verdad? Que triste ser así, non? É dicir, este señor que sentirá para poder decir estas cousas, non? Que valores pode ter alguén que di estas cousas? O mellor de todo é que tivo a crítica da xente. E moitas mulleres e moitos homes se manifestaron nunha manifestación moi masiva en Pontevedra denunciando o que este señor decía. Por certo, eu non fun porque non quero patrimonializar a loita polos dereitos das mulleres, pero xa lle respondeu a cidadanía. Ese señor quedará sempre marcado por esas e por outras barbaridades que ten dito, que son machistas e que, dende logo, pois, incitan ao odio e atacan o honor das persoas, e iso está tipificado no Código Penal e, dende logo, se carga o artigo 14 da Constitución Española. Estes do Partido Popular, que lles gusta tanto levar un exemplar canto máis grande, mellor e máis pesado, que a incumplen cada día. A defenden de boquilla, pero logo incumplen todos os artigos fundamentais que contempla esa Constitución Española. Dende logo o artigo 14, claramente. Eu o que non entendo é como o Partido Popular o sigue tendo aí. É o que non deixa de sorprenderme, verdad? En calquera outro partido político, ese señor tería presentado a súa dimisión porque o seu partido o tería obrigado. Pois, oiga, que a xente se pregunte porque sigue aí e ninguén no Partido Popular lle pediu explicacións. O tempo que nos está botando en riba, voulle pedir brevidade para repasar rapidamente algúns dos proxectos que están en marcha. No caso do Salnés, a polémica pousada de Ribadumia, que xa comentábamos aí un anaco. Cando veremos aberto ese establecemento? Pois mire, despois de 4 anos de ter que traballar moitísimo e arreo e ter que facelo co Concello de Ribadumia, con novo Concello, pois agora xa hai licencia, polo tanto, agora se poderán facer as obras de urbanización que estaban pendentes e logo se poderá abrir, porque a xente de Ribadumia e de todo o Salnés ten que saber que era todo ilegal e todo irregular, non somente nesta, pero nesta particularmente. Por exemplo, a xente ten que saber que non tiña licencia para construirse, o cual é un flagrante delito, sin licencia. 2, que se construiu nun suelo que non era propiedade nin do Concello, nin da Deputación, era propiedade da Iglesia. Por lo tanto, é que era un escándalo.
todo o que tivo que ver coas pousadas, non foi todo un escándalo, un proxecto de 9 millóns que acabou costando 27, e todo o que tivemos a maiores que poñernos, porque cando chegamos, pois nos atopamos con que había moitas cousas que estaban mal e que houbo que dedicar máis recursos. Non chegaron os 27 millóns que se gastaron partindo de un proxecto de nove que logo houbo que poñer máis recursos para poder abrilas. E, polo tanto, a derribadumia agora sí está encauzada, porque así agora ten unha licencia, xa aprobamos os recursos no pleno da Deputación para poder facer a urbanización e, polo tanto, para poder entregala á empresa concesionaria. Pero foi unha vergonza, que a xente o saiba, que lle costou 27 millóns de euros a xente. Esas pousadas que logo era imposible abrilas, un escándalo. E ainda fala o Partido Popular. No caso da gardería de Vilaxoán, técnicamente rematada, houve en algún momento risco de que se perdesen os cartos, o financiamento por falta de cumprimento dos prazos? Non, porque, mira, o procedimento administrativo en España é moi claro. Cando ti das recursos, non? Financiación para obras, durante X tempo, mentre se está construindo, hai que facer certificacións, e de feito, nesa guardería se fixeron 10 certificacións ao longo do tempo en que se foi construindo e se foi cumprindo, por lo tanto, nunca houbo ningún problema de non financiala. Eso sí, o Partido Popular, que foi o que montou todo o follón, que fixo unha denuncia falsa, estaría encantado de que o Concello de Vilagarcía perdera os recursos, e máis encantado todavía de que non se podera abrir ese centro de educación infantil, en lugar de estar pedindo máis recursos para Vilagarcía, non, cuestionando os recursos que ten Vilagarcía. Non, en ningún momento houbo ningún problema, e aí está, aí se pode ver. Eu estou orgullosísima porque, o decía outro día, e repito, vai a levar premios esa edificación, porque é arquitectónicamente extraordinaria. No caso de que as contas cadren, repetiría como presidenta da Deputación de Pontevedra? O único que sí que lle afirmo con contundencia é que vamos a seguir gobernando. Por eso o Partido Popular está tan nervioso, por eso o señor Rueda lle sigue dicindo aos seus deputados provinciais que sigan facendo ruído, calumniando e mentindo, porque saben que non teñen nada que facer, que a Deputación de Pontevedra non a van a gobernar no seguinte mandato. E eu, que o secretario xeral de Galicia, Gonzalo Caballero, o provincial David Regades, e moitas alcaldes e alcaldesas da provincia xa teñen dito que eu voltaría a ser a presidenta da Deputación. Eu quero ser respetuosa e quero que sexa o Partido Socialista o que o propoña. Si o Partido Socialista o propón, eu encantada, porque creo que quedan cousas todavía por facer, e esta provincia sin 4 anos xa non hai quen a recoñeza, en 8 vai a ser radicalmente outra provincia. Por lo tanto, precisa, non, de que siga habendo un goberno transformador, unha nova deputación que cambiou todo, que o cambiou para ben, e que, repito, que a xente colla un coche e que vaya por todos os concellos da provincia e que vexa quen fixo actuacións de saneamento, de alumbrado, de abastecemento, de equipamentos, de dotacións, de políticas sociais, culturais, de políticas de igualdade, de políticas medioambientais, que vayan e vexan, non, que non se fíen da miña palabra, que vayan a xente e o comprobe persoalmente. É un cambio radical. A maior inversión nunca feita nos concellos da provincia de Pontevedra. Rematamos preguntándolle pola Xerais. Este mesmo domingo Pedro Sánchez vai visitar a cidade de Vigo. Non sei se vostede o vai acompañar nesta cita ou en calquera outra da inminente campaña electoral da Xerais. Pois sí, está claro que eu ademais estou encantada, porque creo que Pedro Sánchez está amosando que a única posibilidade que ten España para seguir construindo un país con futuro, e eu estarei apoiando, claro que sí, tanto o que se vai o candidato, o se aínda presidente dende hoxe en funcións, porque xa se convocaron as eleccións, e tamén os candidatos e as candidatas que vayan pola provincia de Pontevedra, porque nos imos traballar
para ter mellores resultados que o que obtivemos nas anteriores xerais e ademais estou segura que o vamos a conquerir. Carmela Silva, presidenta da Deputación, moitas grazas por conceder a Canal Rías Baixas esta entrevista. Se lle parece, quede connosco porque de contado organizamos aquí ese faladoiro de mulleres empoderadas. Moitas grazas. Moitas gracias a vostedes. Pois nada, pausa para a publicidade e de contado aquí no Contrastes nesta noite de mércores faladoiro de mulleres empoderadas. Este venres é o 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. O Contraste reúne de seguido a 5 mulleres empoderadas procedentes de 5 sectores da sociedade ben distintos para que nos acheguen o seu punto de vista do papel da muller na sociedade, de como está a situación e tamén para que opinen sobre esa convocatoria de folga de mulleres e de outros moitos asuntos que afectan pois case que a máis da metade da poboación, non as mulleres deste país. Pasolles a presentar as nosas convidadas. A miña esquerda temos a Estíbaliz Palma. Moi boas noites, Estíbaliz. Boas noites. Ti eres a primeira, bueno, non me sae, a primeira comisaria, non me saía da Policía Nacional en Pontevedra. Moi boas noites. Temos tamén connosco a Paz Filgueira, que é xuíza nos xulgados de Vigo. Ata hai pouco formabas parte dos xulgados sobre a violencia de xénero, non? Sí, violencia exclusivo de Vigo, sí. 7 anos e medio. Boas noites a todos. Boas noites. Ademais, eres unha das autoras dun libro publicado pola Deputación de Pontevedra, 8 olladas sobre a folga feminista do 8 de marzo. Despois teremos tempo para falar tamén del. Temos tamén connosco a Carme Adá. Moi boas noites, Carme. Hola, boas noites. Ensaísta, pensadora, es deputada do BNG no Parlamento Galego, tamén secretaria xeral de Igualdade durante o bipartito e tamén autora do libro Feminicidio. E pecha a nosa mesa virtual de debate a presidenta da cooperativa Condes de Albarei, que está situada en Cambados, Dolores Calvo. Moi boas noites. Moi boa noite. Benvidas ás 5, porque continúa conosco tamén a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva. Boas noites de novo. Bueno, cada unha de vos representa a diferentes eidos da sociedade, a política, a xustiza, as forzas da orde, tamén o sector da empresa. Ser muller supuxo para vos un esforzo adicional na vosa carreira? Quen quere comezar? Porque é difícil, non? Veña, Carme. Sería difícil decir, eu creo que en conxunto para as mulleres sempre é un esforzo adicional, porque as condicións, por eso imos aí 8 de marzo, as condicións son distintas que o grupo dos homes. No meu caso, no que na carreira profesional nun centro de ensino, bueno, aprobar as oposicións, que eu creo que as que participamos na función pública é bastante equilibrado, en tanto que realmente, bueno, un dos sectores seguramente máis equilibrados, aínda así, na participación de tantos anos en política é un espacio moi masculino, moi masculinizante, onde se reproducen moitos dos estereotipos, e eu creo que é difícil, supoño, encontrar unha muller que en algún momento non vira pois, como un compañeiro pasou por diante, ou como simplemente se asulgaba pola súa apariencia física ou pola forma de vestir, que xa é algo que os señores en xeral pois, non teñen que vivir nin sufrir. Vosas experiencias. Eu creo que sí, non? Que sempre é un esforzo e unha complicación adicional ocupar calqueira espacio de poder, sempre, entre outras cousas, porque nós, ademais de ocupar espacios públicos, pois, ademais, nos dedicamos aos cuidados. Dicir que iso é algo que nos corresponde, porque é así dende os séculos e séculos e séculos, e polo tanto hai un esforzo adicional, pero no meu caso é unha evidencia, non? A dificultade que temos as mulleres para ocupar espacios de poder na política. A min sempre me presentan como unha muller que foi a primeira voceira dun grupo político no Senado, a primeira muller presidenta dunha deputación, a primeira muller que nun concello levou urbanismo, economía, facenda, patrimonio e patrimonio histórico. E claro, isto de ser a primeira, non? Que algunha xente pode creer que eu me sinto moi orgullosa, pois non, eu me sinto moi enfadada cada vez que hai que seguir nomeando, non sei que foi a primeira muller que dirixe
unha adega, a primeira muller comisaria, a primeira muller que quita o número 1 nas oposicións a Suiza, a primeira muller que foi capaz de rachar e ter un lugar moi especial e moi representativo no mundo da cultura, non? Pois claro que sí, que para nós sempre é moito máis difícil e seguimos sendo as primeiras de non sei que, verdad? Por lo tanto, sí. Primeira, por exemplo, comisaria da Policía Nacional en Pontevedra, as forzas da orde, tamén a xustiza, da que logo falaremos con Paz, son sectores moi masculinizados, non, históricamente. Sí, bueno, pues precisamente este año cumplimos los 40 años, la presencia de la mujer en la policía. Y si tenemos en cuenta que la policía lleva 200 años con nosotros, 195 para ser exactos, pues obviamente hay un tono, hay un sabor, ¿no?, masculino en una corporación que lleva 2 siglos ejerciendo solo hombres. Las primeras, esas sí que eran pioneras, esas sí que eran para quitarse el sombrero, ¿no? Las escuchas, sus anécdotas, desde un ciudadano que las miraba, tú me vas a detener a mí, a llegar a una comisaría, no hay baño de mujeres, asciendes y no hay vestuario de mujeres, es todo, era todo. Para ellas, esas pioneras, sí que fue todo dificilísimo. Ahora mismo, como contaba Carmen, la oposición a la policía, obviamente, no hay como las primeras mujeres policías, que sí que tenían un número clauso, dejaban 5 puestos para señoritas, 5. Ahora no hay un número clauso para nada, para entrar, y lo tenemos mucho más fácil. Estas de hace 40 años, esas sí que son para quitarse el sombrero, de verdad que sí. No caso da xustiza, por exemplo? Ben, pues, coincido prácticamente con todas as compañeiras, pero sí quero facer unha precisión interesantísima e importantísima. Dicir, que somos actualmente suizas en España mulleres globalmente, todos os 5.400 que son, aproximadamente representamos, sin sesgos de idade, globalmente un 60-62%, non? Moito máis da metade. Pero aquí dicir unha cousa clarísima, nos accedemos por mérito e capacidade estricta, por unha oposición. Unha oposición de mérito e capacidade non é unha designación con outros condicionantes externos que senón é posible que non chegaramos nin ao 15% global. Cando falamos de igualdade non hai que equiparar a mérito e capacidade. Se somos máis da metade de suizas en España non é que por igualdade, é por mérito e capacidade, porque non se nos pode privar de acceso, pero é un escalafón de mérito e capacidade, non é igualdade. A igualdade sería que nos órganos de goberno dos suíces houbera mínimo 50%, que podemos observar en todas as fotos, que moi estratégicamente se poñen nas redes sociais e brillantemente se poñen que, bueno, os colexios de médico, colexios de farmacéutico, colexios de enfermeras, todos son homes. É dicir, unha cousa paradigmática, non? O sea, hai moito por facer, estamos dentro, pero as trabas siguen existindo porque é evidente polas cifras e polos datos. Mérito e capacidade non é igualdade, eso é mérito e capacidade, é distinto. Dolores, presidenta de... Seguir un pouco nesa liña, non? E ademais, estou aquí un pouco en representación dunha cooperativa, pero en xeral, das cooperativas en xeral, e non só das de viño, que sí é moi masculinizado, pero tamén, bueno, como membro que son de AGACA, de a Sociedade de Cooperativas Agroalimentarias de Galicia, pois é un exemplo máis que tamén en 30 anos pois son a primeira muller que forma parte desto e a nivel de explotacións agrarias e gandeiras pois hai máis do 50% de mulleres como socias. Sin embargo, nos consellos reitores das cooperativas pois escasamente se chega ao 15%. E se xa falamos de asumir a presidencia, pois escasamente o 4%, que creo que somos eu e máis algunha máis, unha máis, pouco máis, non? Entón, isto que se ve agravado, eu creo que na sociedade en xeral, cando falamos dun ámbito máis rural, cando falamos de actividades que están máis relacionadas co mundo rural, se potencia máis, se nota moito máis esa diferenciación, quizáis, non? Porque, bueno, o mellor falta tamén un poquinho de empoderamento, un pouco de formación e de dar a posibilidade de que as mulleres poidan acceder a calquer posto. Outra cosa é a vontade persoal
querer facelo ou non, pero o ter a oportunidade de facelo, non? E non é doado. Sí, pero ese teito de cristal do que tantas veces se fala, non? De que hai que rachar con ese teito de cristal. Vos credes que realmente existe tal teito de cristal? Como vedes este tema? Yo creo que muchas veces nos lo ponemos nosotras, fíjate, continuando con lo que decía la compañera, de tener la voluntad de llegar, muchas veces nos exigimos, o sea, hay estudios que yo los he leído, que hacen los americanos, como siempre, ¿no? Estos estudios que hacen de campo, donde las capacidades que un hombre se mide para poder optar a, no tiene nada que ver con las que la mujer se mide y se autoexige para poder optar a. Es decir, que nosotras mismas nos creemos peores de lo que somos, nos creemos que no valemos tanto, y ahí hay una labor de funcionar o patriarcado, justamente educar a las mozas para que crean que les vaya a costar más. A veces ves alumnas pues muy brillantes que dicen, bueno, porque estudio moito, e a veces os chicos un poquito menos brillantes ou enseguida se entonan, pero eso é unha característica social. Se non fóramos socializadas sempre en certos medos e certas dependencias, posiblemente, pues, eu creo que aí sí que funciona, ¿no? E creo que vamos rachando esa, ¿no?, barreiras que nos poñemos nos mesmas, pero a educación das nenas, se fora igualitaria, seguro que cando foran mozas se sentirían, esa palabra a mí non me gusta moito, pero empoderadas para estudiar calquera cousa. Sí, el empoderamiento famoso. Eu creo que hai un teito de cemento armado, que é moi difícil de rachar, porque o decía Paz, verdad? Paz decía que o 62% das mulleres que aproban unha oposición tan dura como é para ser xuiz son mulleres, o 62%. Pero no Tribunal Constitucional hai dúas, somentes. Pero na sala de goberno do Tribunal Supremo non hai ningunha. Eso non é un teito de cemento armado. E creo que na historia do Tribunal Constitucional 6 en toda a súa historia, me pareceu ler outro día. Creo recordar que eran 6, sí. É unha soa presidenta en toda a democracia. Pero claro, se vamos ao periodismo mesmo, o 64% das tituladas universitarias son mulleres con mellores notas, pero solamente hai un 23% dirixindo os medios de comunicación. Pero se vamos á empresa, exactamente igual. O 58% das tituladas universitarias en España son mulleres, en económicas superan o 60%, pero só o 27% están dirixindo as empresas como directoras, como máxima dirección. Eso porque elas non queren? Non, eso porque hai un teito terrible que impide que cheguen, claro. No Congreso e no Senado se elixe as persoas que forman parte do Tribunal Constitucional, claro, se nomea homes sempre, e non é porque elas non queiran, porque eu estou segura que hai así de mulleres suizas que querían estar no Tribunal Constitucional. E méritos e capacidade? Bueno, non falemos dos méritos e capacidade, moito máis que a maioría deles. Eu son así de clara, non? Porque creo que os datos son aberrantes e enfadan a calqueira, non? Paz, sí, adiante. O teito de cristal, é unha nomenclatura xa bastante trillada, non? Pero realmente sí que existe, pero que vai que ver os datos nada máis para darse conta de que existe, é dicir, despois a veces nomea unha muller, vamos a nomear unha muller, porque claro, porque toca, non? A ver, vamos a ser altamente grotescos, temos que poñer a alguén, non? Pero son o que se denomina en socioloxía a representación homosocial, designan as mulleres que eles desesan para que tamén cumplan as súas finalidades, non sempre, pero 90% dos casos sí. Ora, eu sempre repito unha cousa hasta o cansancio, que os teitos de cristal non se romperán hasta que se mova o chan de cemento, o sea, moito teito de cristal e moito chan de cemento, son as mulleres base as que realmente loitan, e o 8M debe reivindicar eso, reivindicar a todas as mulleres que construíron a historia, da igual que foran lavandeiras, da igual, e todos os sectores feminizados da produción olvidados, que incrementaron e enriqueceron todos os países sin que ninguén lle dera ninguna repercusión, como en Galicia con serveiras, agricultura, e só a última cousa que é moi importante para min, eses falsos matriarcados que non existen. Non existe o matriarcado, nunca existiron. Os matriarcados, eso que se di, que se conta, que é moi bonito e que se enche a boca os homes, dicen, non. Os matriarcados son as mulleres que teñen as cargas e as responsabilidades, pero non o poder. O poder o ten quen ten o cash, e as mulleres nunca tuvemos eso. O din as estadísticas. Nunca houve matriarcado, non existe. Se son matriarcas son polas cargas que teñen, pero non polo poder que desempeñan. Dolores, no sector do viño hai teito de cristal?
Bueno, creo que como en todo, non? É moito máis complicado. Hoxe en día sí que se ven mulleres pois enólogas, que se ven mulleres na dirección, que se ven mulleres en todos os procesos, digamos. Pero cando chegas a postos máis arriba, a cousa queda máis limitada. Razóns creo que son diversas. Si é verdade que antes o comentaba Carmela, históricamente pois vimos asumindo, porque así se nos enseñou que o debíamos facer, moitas cargas familiares, non? E entón eso pesa moitas veces sobre outras prioridades a nivel profesional, pero bueno, creo que como exemplo está, antes o comentaba que un pouco o mundo máis así, pois que dentro dos cargos máis altos, ao final, acaban estando homens sempre, casi sempre. Sí, Carmen. No, de feito, unha reflexión que facía, bueno, que creo que facemos todas, é que nesas estadísticas os homes siguen sin coller as reduccións de xornada por cando teñen un fillo ou unha filla, solamente, pois eso, entre un 3 e un 5%. Claro, aí vemos as desigualdades no coidado, entón as mulleres teñen esas dobles ou triples xornadas das que tanto se fala. Eu coincido con Paz, é que en este momento a pobreza está feminizada. A nivel mundial, as mulleres solamente dispoñen do 1% da riqueza global do planeta, claro. O outro 99% está en mans de poucos homes, pero son todos homes. E entón son tetos de cristal e por abaixo eso que se chama, que a mí me gusta tanto, chans pegañentos. É dicir, mulleres en traballos moi pobres e que despois van a ter pensións máis baixas que o grupo dos homes. Entón, por arriba hai teito, pero que por abaixo tamén a situación é moi complicada para moitas mulleres. Pregunto, sí, Dolores, dime. Digo que se foron nomeando varias cosas. Eu estaba, mentes falaban as compañeiras pensando si se fai un debate político para os que encabezan para ser posibles presidentes do goberno, si van 5 poñentes, sí, non vai haber ninguna muller. Sí. Eu creo que iso é bastante significativo, non? De aí para baixo, pois todo o que queres. Está claro, está claro. Ese é unha mostra, non? Depois de 40 anos non houbo en España unha muller candidata para presidir o goberno de España, non? É unha proba clara. E logo, bueno, pois se vemos as 17 comunidades autónomas, cantas mulleres presidiron comunidades autónomas. Se vamos ao número de alcaldesas, tamén non chegamos ao 25% de alcaldesas en España, ou presidentas de deputación, 6 de 38, de verdade, claro que hai un teito, un chan e un todo. Sin embargo, pois repito, estamos máis formadas, quitamos os números nas oposición, nas carreiras, excepto, que tamén é algo que a min me preocupa moito nas STEM, nas carreiras de ciencias, tecnoloxías, arquitectura e enxeñería, que solamente un 25% das persoas que se matriculan son mulleres. Polo tanto, unha vez máis, eles ocupando o espacio que vai a dirixir o mundo. E como moi decía Carmen, porque dende pequenas nos regalan cubiños, fregonas, vasoiras, platiños e bonecos en carriños. Claro, como xa nos van dirixindo, pois logo nós tamén optamos por carreiras que teñen que ver cos coidados, non co social. Claro que hai teitos, chans... Bueno, nas STEM, nos STEM no centro dedicamos toda a semana do 8 de marzo justamente a reivindicar, bueno, pues, as mulleres na ciencia, na tecnoloxía e tamén na industria, porque, bueno, como es el Politécnico que cumple de Vigo 50 anos, e claro, eu beso nas alumnas, porque no bachillerato tecnolóxico somente hai 4 alumnas de un grupo de 30, o sea, o resto son alumnos, co cal, cando falas con elas, bueno, é que é o habitual, porque desde pequena, aquel libro histórico de, creo que de los anos 80, yo nunca he jugado a Electro L, pues sigue ocurriendo o mesmo. É dicir, lle regalamos aos nenos e as nenas, incluso cando son xogos de todas estas máquinas que ahora nos invaden a infancia, son distintos os xogos. Os delas son xogos tamén vinculados a comprar, a maquillar, a coidar cans, incluso cando estás no xogo, e os deles son xogos de acción. Claro, eso vai constituindo o teu propio desexo.
E eu creo que aí temos parte que a sociedade, vamos, as familias igual non cambiamos tanto, igual a escola é un dos sitios que máis cambiou, pero se vemos as series de televisión. Eu recordo cando éramos nenas, non sei, teníamos as series, eran igual para meu irmán, mas eu veíamos as mesmas series. O sea, hai series para nenos e series para nenas. E eles xa, cando están nunha plataforma desas digitais que agora están todas as casas, ven ou series de nenas ou series de nenos. Agora que falabades da formación, que vos parece como está o ensino? Fai falta máis educación en igualdade para as novas xeracións que veñen detrás nosa? É fundamental, ten que haber sobre todo educación en igualdade, verdad? E dende a cuna, ademais, eu teño claro. Pero non é o único instrumento, porque a mí tamén me preocupa moito cando se dice non, hai que apostar por a educación en igualdade, non hai que apostar por todo. As leyes teñen que ter e conter igualdade, cando se aproban ten que ter a perspectiva das mulleres. Os medios de comunicación teñen que optar porque dirixan mulleres, porque opinen mulleres, e haxa firmas nos medios de comunicación femeninos. Por certo, dicen cousas interesantísimas. As mulleres en todos os eidos. Ten que haber recursos contra a violencia machista para que as mulleres poidan sair do círculo do terror. É dicir, a educación sí que é moi importante e ten que habela dende a cuna, pero hai que tomarse a todas as decisións. Non vai a ser que sigamos esperando porque se cambia a educación e os estereotipos se vayan mantendo nos outros eidos, non? Bueno, en materia de seguridad, por supuesto, la prevención es fundamental y nosotros tenemos muchísimos planes con participación ciudadana. Vamos por todos los colegios, supongo que todos habréis tenido alguna experiencia de hijo, sobrino o algo, y damos charlas de prevención de todos los delitos que pueden afectar al joven o adolescente, ¿no? Por supuesto se habla de prevención en violencia de género, se habla bueno, pues de todos los delitos que les afectan. Para nosotros es importante la prevención, que muchas veces no se sabe medir. Y el otro día a la subdelegada de Gobierno le dije, fíjese, Maika, que el único colegio en Pontevedra que no quiere participar con nosotros en esta actividad es el que más delitos tiene de esta actividad. Me voy a quedar ahí, pero bueno, hay veces que se puede medir la prevención, ¿no? Y es importante, es decir, el estar con los niños y formarles en lo que muchas veces ellos no saben ni siquiera que es delito, es muy importante. Como vedes a educación? É que, claro, me pasa un tema... Afectache directamente, claro, Carme. Por unha banda, non temos unha escola coeducativa, temos unha escola mixta. É dicir, nos en un momento determinado, no Estado español, collemos as nenas e as metimos nas clases dos nenos, pero non cambiamos os currículos, non cambiamos os libros de texto, non introducimos as diferentes mulleres ao longo da historia, cando eu son docente de filosofía. O libro de primeiro de BAC de filosofía non ten ningunha, pero igual digo ningunha, isto non é un recurso retórico aquí, cero filósofa. Ninguna foto, ese é un exercicio que hemos feito de buscar de aquí unha muller, ou textos de mulleres aparecen pouquísimos, e iso non é un esquecemento, simplemente, bueno, pues que non o diseña non os ten en conta. Isto aplicado a historia, a calquer libro de texto, e despois hai outros libros de texto, ves as linguas, onde as mulleres aparecen facendo labores que se entenden de mulleres, na cociña, o home mecánico. E iso, onde que nos parezca un estereotipo de fai 30 anos, son os libros de hoxe. Entón, o ensino necesita mudar en todas as materias, ser verdadeiramente coeducativo. Dimos pasos, sí. Eu teño a sorte de dar unha materia na ESO, só de unha hora, que é igualdade de xénero. Agardo poder dar a de coeducación, en la que temos moitos problemas, porque, como está el 11, obliga a coller a religión católica, algo que é increíble para que podamos dar no centro. Pero, cando hai un problema social, non solamente a escola, é o mismo que cando hai problemas viales, educación vial, sí, pero educaremos toda a sociedade. Toda a sociedade educaremos en unha forma de comportamento que entendamos máis democrática e libre. Toda a sociedade estamos coeducando ou estamos educando en machismo. A decisión é colectiva. Como vedes? Sí. Bueno, pues hai que ter un mensaxe positivo sempre, vale? É dicir, estamos mellor que hai 3 décadas, hai moito por facer, o ensino, bueno, porque Carmen imparte esa clase, pero cantas clases habrá en todos os centros de ensino de Galicia con esas características de igualdade de xénero? Poucas. É dicir, que xa non é unha cousa, que ten que ser algo imperativo.
os temas de igualdade. A igualdade é algo transversal, non o digo eu, digo as directivas europeas, reglamentos europeos, eu digo o Consello de Europa que tamén formamos parte, e se algo transversal toca todas as materias. É dicir, se ti pose un impacto de xénero, por exemplo, no poder legislativo, é dicir, a pesca do bacalao en Terranova, pois ten que ter unha visualización de impacto de xénero, é dicir, porque todo é importante, e sino ten que ser algo integral, globalizado, de igualdade, contra a violencia de xénero, temas que estamos acostumados a decir aos xóvenes que non cometan mesmos erros, pero non vexo que se lle poñan as ferramentas para ensinar de como o amor romántico se que existeu algún día, eso. Ou si que formaba parte dun sistema socioeconómico que quería que a muller estaba vinculada por un contrato chamado matrimonio, que agora se lle chama parella de feito con un acordo de voluntades que máis ou menos o mesmo, e que sempre se vai a interpretar en contra da muller. Pois sería moi importante que ensinamos ás mulleres que o matrimonio, sabe o Código Civil, los contratos, e será por algún motivo, será porque non é romántico, é porque é un contrato. E o acordo de voluntades tens que estar na situación máis equilibrada posible, e se non estás, é posible que estés en discriminación. Tan sinxelo como eso, non tan básico. Sí, creo que Dolores quería... Sí, eu iba un pouco tamén na liña do que dicía Carmen. Eu creo que desde os profesores, desde as persoas que están, sí se avanzou moito e se traballa moito a igualdade, pero hai mensaxe subliminar, hai esa mensaxe que parece que pasa desapercibida, pero non pasa, como esas imaxes que aparecen nos libros de texto, que ademais non están solo aí. Como educamos? Temos que educar na casa. Edúcase nos centros, se apoia esa educación nos centros de formación, nos colexios, nos institutos, pero é que educamos e formamos toda a sociedade. E entón, a mensaxe social que estamos mandando non reflicte esa igualdade. Antes o dicíamos, cando si aquí hai presente, non neste tema, que somos todas mulleres, pero para calquer outro tema, un tema científico, un tema tecnolóxico, un tema político, do que sexa, pois aquí hai 4, 5 persoas e hai homes e mulleres, si hai visión que desde os postos políticos hai mulleres ocupando cargos de responsabilidade nas forzas de orde, nas leis, en todos os ámbitos, na empresa. Esa é a mellor maneira, entendo eu, dando exemplo de como se educa tamén socialmente, porque iso se percibe. E iso non é só para os nenos sí que se lles pode transmitir nos coles, pero temos persoas adultas que non levaron esa formación, que non tuveron acceso a esa formación. E esas persoas adultas, e sobre todo mulleres, pois tamén hai que facerles chegar unha formación que lles permita entender que son persoas con capacidade e que poden chegar tamén igual que chega o seu marido, o seu irmá ou un compañeiro. Digo, un pouco máis referido ao ámbito, non sei se pode chamar educativo, pero creo que sí, é formativo. Por exemplo, desde a cooperativa é un traballo que facemos, ou desde a GACA, que se está facendo moito de cara ás mulleres do ámbito das cooperativas, de que collan confianza para que participen nos consellos reitores das súas cooperativas, para que participen nas actividades, para que, se son donos dunha explotación e traballan nela, que se sintan coa seguridade suficiente para ir a unha asamblea, para dar a súa opinión e quedarse. Vai un pouco máis tarde. Eu espero que dentro de 30 anos pois non se teña que estar falando desto como algo novedoso, que este dentro da sociedade tan normativizado xa que é innecesario marcar un día específico. Hoxe coñecíamos un dato alarmante, segundo os técnicos de Gesta. Galicia precisa 600 anos, 6 séculos, para rematar coa fenda salarial. As mulleres cobran un 22% menos que os homes. Hai moitas veces que na sociedade, na rúa, dice que iso non é así, que non é certa tal fenda salarial.
Pois é unha realidade porque son datos do Instituto Nacional de Estadística, non? E claro, se xa negamos os datos do Instituto Nacional de Estadística, entón xa negamos todo, verdad? E, por tanto, esos datos son do Instituto Nacional de Estadística. Non son desas señoras que algunhas nos califican de feminazis, non, son datos obxectivos, estudiados por organismos públicos. E tanto é así que eso é real, que se produce de moitas formas, claro, porque ti podes aprobar unha oposición para ser a un, o que ocurre, e aprobas a mesma, o que ocurre é que os incentivos que vai a levar el vai a levar moitos máis incentivos, entre outras cousas, porque as mulleres ademais van a ter que conciliar, polo tanto, van a facer menos horas extras, van a poder comprometerse en menos capacidade de traballos que son pagados e remunerados, etcétera, etcétera. É dicir, que hai moitos mecanismos e instrumentos para que o noso salario sexa menor, e, polo tanto, son datos. Pero, claro, se vamos os datos das mulleres pensionistas, un 37% menos de pensión as mulleres en Galicia que os homes. E tamén son datos estadísticos que tamén analiza o Instituto Nacional de Estadística. Por tanto, a brecha salarial é unha realidade que está aí, que está estudiada científicamente. E, por certo, decía Carmen, é verdad, a pobreza ten nome de muller. Ten nome de muller. Temos os traballos máis precarios, a tempo parcial máis nós que os homes. Entre outras cousas porque temos que conciliar, claro, porque a min, se teño que cuidar aos meus pais, as persoas con disfuncionalidade, os meus fillos, fillas, netos ou netas, pois vou optar por un traballo a tempo parcial, pero non é porque eu quera un traballo a tempo parcial, é porque a realidade da vida das mulleres obriga a eso, non? Os datos son de verdade alarmantes. Na empresa privada, seguro que nos podes falar de como os sindicatos o denuncian moito, como por o mismo traballo, se as mulleres ocupan outra categoría salarial, pois, bueno, aí o salario vai a ser menor. E iso o estamos vendo todos os días. Eu creo que, bueno, as mozas, incluso moi preparadas, eso é o que están denunciando, é dicir, non teñen a mesma posibilidade que os seus compañeros, como decía Carmela, incluso cosendo as mellores notas, tendo os mellores expedientes. Sigue existindo, bueno, pois un poder asimétrico, e o salarial simplemente o reflicte. Que ocorre? Que se os están cobrando un 22% menos de media, cando se xubilen, seguiremos falando de mulleres maiores, empobrecidas e con pensións, e dependendo, e moitas veces cuidando os netos por encima. É dicir, máis cansadas. Claro, que os seus compañeros. Con lo que has dicho y lo que apuntaba Carmen, la verdad, yo he aprobado una posición del Grupo A para lo mismo. En principio no puede la administración discriminar, pero sí es cierto que dentro, por ejemplo, de la policía hay destinos y destinos. Te llega la época de la maternidad, tú no estás para hacer viajes a Francia persiguiendo terroristas, pues eliges otro tipo de... Esos son dietas, esos son a veces... la propia condición muchas veces te hace la brecha, pero por esos complementos, ¿no? Retributivos. Bueno, aparte que a estadística que é dicir, o que diga vai en contra, o que se mide, se computa non é cuestionable, está medido. Podes argumentalo, mellor ou peor, ou gustarche máis ou menos, pero está medido. E o que se mide non é cuestionable. Pero o peculiar da estadística é que, podeme equivocar en isto, creo que non, se conta a través do IRPF, non a través dos boletins de cotización, e non todo o mundo está obligado a declarar a Hacienda, porque hai un tope de salario. É dicir, que a brecha é moito superior a eso, de acordo? Moi superior ao 24%. Temos en conta que as mulleres temos o contrato a tempo parcial, somos as reinas do contrato a tempo parcial da precariedade por antonomasia, pois suma a brecha. É dicir, se moitas en idade reproductiva, a OIT no último informe 2018 con respecto a España, defendolle un azote importante a España que visualizar a precarización das mulleres, porque o 52% da aprobación de desemprego son mulleres en idade reproductiva. Xa podemos visualizar a situación na que estaremos nas futuras pensións e no acceso a todos os recursos, especialmente os de cotización, nos que non imos a estar. É dicir, a feminización da pobreza é un feito, estamos aquí, hai que palialo. Agora, ser diferente non é malo. Se unha muller teñe un útero, pode reproducir ou non, teñe opción ou non, non é malo. O que é malo é xerarquizar as diferencias. Iso é o que debemos evitar. Se eu teño un útero e me quedo para parir, e son unha profesional, como indicabas antes, pois terame que dar un plus para ascender polo feito de estar parindo en ese momento e outro señor está en Francia.
Quedannos moitas cousas das que falar, se vos parece, imos facer, Carmen. Exactamente eso, claro, que calquer carrera profesional, a idade entre os 25 e os 40 é decisiva profesionalmente e coincide bastante coa idade biolóxicamente o que as mulleres deciden ser nais, pero por cuestións que las... Claro. Bueno, se vos parece, agora facemos unha pausa para a publicidade e despois seguimos falando de moitos asuntos, entre eles a convocatoria da folga de mulleres programado para este mesmo venres. Así que nada, pausa para a publicidade e seguimos neste faladoiro. Seguimos en Contrastes en Canal Rías Baixas. Este vindeiro venres, 8 de marzo, vaise celebrar unha xornada de folga de mulleres. Imos repasar agora como foi a convocatoria do ano anterior, porque dende logo foi un éxito rotundo e vamos a analizar despois coas nosas convidadas se esa repercusión tamén tivo impacto na sociedade. Isto é un resumen pequeniño do que foi a folga de mulleres do pasado 2018. O 8 de marzo do 2018 será recordado pola histórica movilización das mulleres a prol da igualdade. Naquela xornada de folga de mulleres, as rúas tinguíronse de violeta en boa parte da nosa contorna. Unha das concentracións máis multitudinaria tivo lugar na pontevedresa Praza da Peregrina, onde se sucederon as proclamas feministas. O acto foi convocado polo colectivo feminista de Pontevedra. Este 8 de marzo, as mulleres situamos Galiza no mapa mundial do paro internacional de mulleres. E sobre todo, que nos vemos un pensamento de hoxe, que unidas, que todas xuntas, sin importarnos con nin o que pense unha, nin a que importe a outra, todas xuntas somos imbatibles. A Peregrina viuse desbordada ante a marea morada que reivindicou unha igualdade real, sen fendas salariais, sen teitos de cristal, e na que a violencia machista sexa só un macabro recordo do pasado. Na concentración participaron de xeito maioritario mulleres, aínda que tamén puidemos ver algún home nun segundo plano, tal como demandaban os colectivos convocantes. De xeito paralelo, os sindicatos UGT e Comisións Obreiras optaron por levar as súas reivindicacións ás portas da subdelegación do goberno na cidade. Tamén a Deputación de Pontevedra se sumaba á causa. No Pazo Provincial deuse lectura ao manifesto. É unha folga necesaria, imprescindible. É unha mostra de que xa non estamos dispostas a vivir nun mundo que non conta con nós. Ademais de en Pontevedra, houbo actos noutros moitos concellos da contorna, como en Vila García, Ribeira ou Cambados, onde se celebrou unha concentración ás portas da Casa Consistorial. Os motivos están máis que xustificados, sobre todo que reivindicamos o primeiro esa desigualdade de salarios. A violencia machista ten que acabar, pero non é tan fácil, hai que luchar todos os días. Se nos tome por igual e non se nos discrimine por ser mujeres. Aquela histórica xornada supuxo un antes e un despois na loita feminista no conxunto de todo o Estado. A folga das mulleres serviu para incorporar a causa á axenda política e abrir na rúa un intenso debate tan necesario como xusto. Intenso debate na rúa, tamén aquí vos ides facer folga. Credes que é un bon método para reivindicar o papel da muller na sociedade, esta folga de mulleres? Sí, vou a facer folga, eso teño claro. E creo que foi algo espectacular. Creo que todas nos emocionamos, que foi un momento, o comentábamos justamente na pausa, porque foi un momento, para mí pasei todo o día emocionada, porque eso, vas de repente, pues moitas mulleres de idades moi variadas, con ideas distintas, que iso bo, con moita pluralidade, con intereses distintos, ver as mozas novas, clases enteiras, que eu decía, ai, Dios, isto parece, pero eso está ben, porque realmente, simplemente todas, o que temos claro, que esa sociedade nos discrimina, que existe a desigualdade que estivemos falando aquí, e que o que queremos é camiñar cara a unha sociedade na que mulleres e homes sexamos libres e iguais. E iso é un camiño de utopía e de futuro. Entón, ver a xente moza con esa ilusión e buscando unha sociedade mellor, a mí personalmente, como docente, o ano pasado pasei todo o día emocionada. E sí, así o digo, emocionada. Foi algo, para min, literalmente bonito. E este ano, pois, beso as mozas con moitas ganas, facendo eso, pois, as súas pancartas, as súas chapas, e me parece que é unha ensinanza bonita, pois, loitar polo que pensas. Eu vou a facer folga de 24 horas, todas as mulleres do goberno da Deputación van a hacer folga, todas as mulleres do gabinete, que son, os gabinetes están conformados na Deputación de Pontevedra polo 90% de mulleres, porque para equilibrar aquelo de que non hai 50-50 en ningún sitio, pois nós temos 90%, van a facer folga,
Eu creo que é fundamental facer folga porque temos que demostrarlle ao mundo que se as mulleres paramos para todo, para algo que é fundamental, para o 50% lo menos da vida da xente, que é a que ten que ver cos cuidados, a que ten que ver coa vida personal. E tamén, eu sempre o digo, pero teño que decir, por favor, os homes non teñen que ir a folga. É unha folga de mulleres, de 24 horas. Os homes teñen que quedar nos cuidados para que nós poidamos facer a folga. E logo, sí, que nos acompañen nas manifestacións e que nos acompañen nas concentracións. Pero a folga non. A folga é das mulleres, porque queremos amosar eso, que si nos paramos para o mundo, e o mundo para cando paramos. A ver, o 8M é un día especial. Desde o 8M do ano 2018, para min foi un tender point moi interesante, non? Vou explicar por qué. Houve dous sucesos que tambalearon o panorama político no 2018. Foron os pensionistas e as mulleres. E iso foi, Dixeron, que pasa? Que a mí toda a vida me estuves aguantando e era me quitas? Non, non, vamos ir á rúa. E nunca foron cando vi pensionistas en esas avalanches que me estás contando a min. Que crees que podes facerme porque son maior? Eu son muller e crees que podes facer o que eu queira? Claro, entón, eso foi para mí algo impresionante, porque para min representou algo tan importante como que eu creía que non acontecería. Nunca iba a ser un tema hexemónico para os partidos políticos. Ah, non, agora sí. A ver quen se atreve no debate electoral a dedicarlle 1 minuto e medio á violencia. A ver se son capaces ahora este ano. Estarei emocionada sentándome aí, por eso hai que ir ás rúas, hai que reivindicar, nada de cuidados, nada de consumo, todo é necesario, todas as idades e as mulleres mellores darían exemplos e leccións terribles a nós e as posteriores, non? Do que realmente é igualdade, de todas as mentiras en que se construía a igualdade que non existe, a igualdade real non existe, e sobre todo convertirlo nun tema hexemónico dun programa, aínda que sea para ir en contra, aínda que sea que poña, ui, fora violencia estas mujeres, da igual, forma parte do programa. Xa ninguén non pode ter carecer dun contido de xénero no programa, e iso para mí é o gran triunfo da muller. Te vas a dicir, te vas a mollar, vas a manifestarte como partido político, e vas a dicir que ofreces, e eu voto, logo existo. O sea, que atentas todas. Porque a selección está moi próxima, parece que vai ver un panorama electoral moi importante, e asitémonos e de que os partidos digan, aquí estamos, enfrentas a nós. Exactamente, iso é o poder da muller, non? Voto logo existo, se non o poden quitar, con forza e a votar. Credes que despois desa concentración, desa folga do ano pasado, a sociedade mudou tamén? Yo creo que muda todos los años, o sea, esto es algo vivo. Yo me acuerdo de una anécdota, me estaba acordando antes, digo, bueno, lo contaré, no lo contaré. Conta. Yo entré en la policía hace 26 años y mi compañero de pupitre pues terminó de destinar a Alcalá de Henares, que podía haber sido en cualquier sitio, la anécdota que voy a contar. Y dice que estaba de inspector de guardia, que es el que está detrás de las oficinas de denuncia para controlar, y que oye cómo llega una señora a denunciar que el marido la había pegado, y que le dice el policía, si es que, mírate, si con esa falda, si es que vamos mal, si es que dándole una charlina moralina, el policía, hace 26 años, eso a un policía ahora no se le ocurre, o sea, no se le ocurre pues porque los nuevos policías son diferentes, los planes formativos son diferentes, y todo, yo creo que año a año va cambiando todo, ¿no? Poquinho a pouco, sí. ¿no? No sé, pero vamos... 8M fue un punto de inflexión. Hay momentos que por acumulación seguramente, pues todas... por exemplo, sí que creo que as forzas e corpos de seguridade cambiaron moitísimo cando unha muller va a presentar unha denuncia, pero non foi gratuitamente, foi porque hai detrás todo un traballo que fixeron os movimentos de mulleres e que as políticas fundamentalmente, e eu vou decir en femenino, as políticas o recolleron para presionar e que se fixeran leis, e iso levou unha boa formación, e hoxe entrar en unha comisaría ou ir a un xulgado non tiene nada que ver co que veíamos fai 2 ou 3 décadas. Pero sí que hai momentos na sociedade que todo ese fluir y ese cambio, como que, bueno, hay una reacción química y algo que consigue transformar. Y hoxe para unha moza decir que es feminista es algo distinto que era fai simplemente un ano, porque hubo unha visualización de que o feminismo é, bueno, pues toda unha teoría e todo un movimento que o que busca é a igualdade. E que aí que sí, que hai moitas formas de entenderlo, sí, efectivamente, por eso é plural. Y tamén estamos vendo unha reacción en contra. Se hai reacción é porque hai avances, e hai xente que non entiende esos avances porque, bueno, vamos a decir, porque o machismo existe. Porque logramos que unha muller dirixa o país, dirixa a televisión española,
conquerimos que as mulleres nos atopáramos unhas a outras e nos sentíramos máis fortes, porque é verdad que en ese encontro de mulleres diferentes, con distintos pensamentos, pero que sí que hai moitas cousas que nos unen e que somos moi conscientes da desigualdade, por lo tanto, un discurso compartido, decía Carmen, é verdad, a mí me emocionaba ver a xente de 93 anos e a nenas de 8, de 9, de 11, de 13, ver a Inma López Silva coas súas fillas e con os cartéis, as nenas tan empoderadas, tan pequenas, conscientes de que formaban parte de un movimento maravilloso que o decía Carmen moi ben, non? Que busca a igualdade, a filosofía máis potente nunca creada, e por certo, tamén sempre o digo, non fixemos guerras, non asasinamos a ninguén, non usamos armas, non usamos descalificacións, nin insultos malsonantes, non. Usamos a razón, a palabra, a proposta, e ese 8 de marzo realmente foi algo extraordinario que pasará a historia. De feito, hai un... Eu teño claro. Sí, creo que a historia necesita tempo, non podemos, pero creo que sí que va a ser, ahora que sempre fala de momentos históricos, ese sí que foi un momento histórico e así se verá. Pensa que nas librerías, algo que pasou co libro da Deputación ou coa colección Feminismos de Galaxia, que teño o placer de participar, decían que as mozas veñen e nos din, dame algo de teoría feminista, eso non pasaba fai 5 anos, incluso a mí me parece impensable, e en cambio vemos unha eclosión constante de ganas de saber, de falar, de debates, de charlas, de conferencias. Eso é moi positivo, porque o dixo perfectamente Carmela, é que a arma que utilizou o feminismo históricamente foi a palabra. Convencer pola palabra, é dicir, como que non me deixas estudiar? Por que non podo estudiar? Por que non me podo matricular en unha pensemos en Concepción Arenal, primeira muller que aí dice, no, es que as desigualdades están, es que se tú non podes estudiar, pues evidentemente irás arrastrando unha desigualdade. Creo que, bueno, que sí que esa é a potencialidade que ten. Un pouco basándome en todo o que levades dito, que comparto, ¿no? Pero creo que ten a importancia dese punto de visualizar algo que na sociedade creo que sí vamos cambiando. Indudablemente non estamos onde nos gustaría e temos que seguir traballando e traballando nesa línea, ¿no? E sobre todo transmitindolle ás xeracións máis xóvenes que non poden dar pasos atrás, que teñen que avanzar. Pero que esa visualización é moi importante para as mulleres, pero tamén para os homes, porque tamén é necesario que os homes entendan que isto ten que ser cousa de todos, que a mitad da sociedade e a mitad do potencial da sociedade non se pode desperdiciar, non demostra intelixencia social, non? E, por tanto, en momentos así, pois lle dan unha visualización extraordinaria a un traballo que eu creo que no día a día se ven facendo, se ven avanzando e se vai en boa línea, non? Pero que non podemos confiarnos nin pensar está todo feito, é dicir, quedan obxectivos para acadar, pero por parte de todos, non como unha confrontación, sino como unha unión de esforzos e de forzas para que todo funcione máis equilibrado e ao final ganaremos todos socialmente, ¿no? Eso é un tema moi interesante, que ocorre coas novas masculinidades ou como se denomina, ¿no? Eu me plantexo moitas veces, supoño que vos tamén como nais, pero eu como educadora moitas veces máis, porque teño os chicos diante, traballo con eles, e o meu fillo, o mediano de 16 anos, me día, teño que ir a folga, pero non sei se está debatindo que non sabe se é feminista ou aliado feminista, porque como ellos tienen ese debate, eu digo, bueno, eu non podo decirte, eso tienes que, pues tú con tus colegas e tal, tenéis que debatirlo vos, claro, vou a decir eu como te sientes ti, pero a mí eso me parece un paso importante, que eles se planteesen como teñen que actuar ese día, cal é o seu papel, si son aliados, si tamén son feministas.
claro, estamos para educar a mozas e a mozos e queremos tamén unha nova masculinidade diferente, que comparta os cuidados, que, digo, nadie tiene que axudarnos, estamos aquí para camiñar ao mesmo paso, para acompañarnos. Non sei se vedes enlazando con isto, unha reacción machista a todo este fenómeno que se desatou a partir do ano pasado, unha visibilización dun machismo que non sei se que non existía ou que estaba oculto ou silenciado, como unha especie de reacción ao que se nos ven encima. Non sei como vedes. Hai unha verbalización, non? O machismo. O machismo estaba aí, tanto estaba aí, que dende 2003 hai 984 mulleres asasinadas. Mira, si estaba aí o machismo. Que ocurre? Que agora hai unha resposta, unha reacción, porque é tan poderoso o movimento de mulleres reclamando o que lle corresponde ao seu espacio a metade de todo, que hai unha resposta. É tan evidente como que anda un camión por aí, que estou encantada da que a Fiscalía este dicindo que é incitación ao odio, porque eu teño claro que é incitación ao odio. Falamos agora del se queredes tamén. Pero máis, non hai un partido político, eu non o quero nomear porque non me dá gana, que di que hai que derogar a lei de violencia de xénero. Este ano van 9 mulleres asasinadas, máis mulleres asasinadas que meses do ano 2019. Outro partido que quere que voltemos a 1985. Menos mal que non se lle ocurre decir que votemos ao século XIV, non, a 1985. E hai outro que di que hai que legalizar os ventres de alquiler e a prostitución, mercantilización do corpos das mulleres e escravitude das mulleres. Claro que hai unha reacción clarísima. Que ocurre? Que o decía moi ben Paz, que aí estamos nós, as mulleres, acompañadas de moitos homes, é certo, que están tamén reeducando os roles que tamén a eles se lle impoñen, inda que é moito máis fácil ser dominador que dominada, tamén o digo, pero hai unha reacción clarísima que é verbalizada. Ahora, o machismo está aí, e que o machismo é o sistema, é un sistema patriarcal que está aí, que o envolve todo, que mentras non éramos tan fortes nin tan poderosas, pois non verbalizaba o que facía, agora sigue facendo, pero ademais verbaliza, é tremendo. É que o feminismo non está en contra dos homes, ese gran handi que utiliza para impugnar o movimento, para vaciar de contido. O feminismo está en contra dun sistema que xerarquiza homes e mulleres, pero non está en contra dos homes, está en contra do sistema. E a min, bueno, sigo dicindo que o ano pasado foi importante, un punto de inflexión elevadísimo que debe de continuar, é dicir, as mulleres realmente estamos fartas. Todas as idades estamos fartas, porque o sistema, o contrato social, xa non responde ás nosas finalidades, xa non ofrece nada, o capitalismo finou, de alguna forma, a nivel internacional, e as mulleres xa non recibimos nada, nunca se nos dou nada, pero cada vez menos, pero estamos fartas. O sistema ten que cambiar, non é en contra dos homes, é en contra dun sistema no que estamos en discriminación elevadísima, incluso podemos pagar a vida. Sí, que a mí moitas veces cando te preguntan como interpretas 8M, por que crees que ocurriu, eu creo que hai unha variable que foi moi importante no pasado, que é o feito de viñábamos do Me Too e aquí estábamos pendientes do suizo da manada, que foi un catalizador, non? Foi ese elemento necesario, hombre, hasta aquí chegamos, a mí non me cuentes, es decir, cando as mulleres salimos, pues, por exemplo, a campaña de Pontevedra del prinacoso, a decir, no, é que eu fun acosada, fun agredida de nena, ou fun violada tal, ou fun tal. Cuando o dis públicamente, eso tiene un valor moi importante, porque todas as mulleres, aunque nos falten palabras, ás veces sabemos o que é a discriminación, sabemos cando estuvimos en unha situación que nos violentou, a discriminación a sintes na piel, seguro que moitas mulleres que nos están escoitando e que sufriron procesos de violencia, maiores ou menores, saben o que é iso. Iso que eu sempre digo, non é unha esencia, pero sí que nos une moito, porque sabemos o que é pasalo mal cando estás en unha situación de violencia. Por lo tanto, creo que aí, no 8M, moitas mulleres maiores tamén dicen, pois sí, vamos aí, por as nosas fillas, por as nosas netas, ou por nós mesmas, porque, bueno, nos merecemos poder decir, estamos fartas. Enganchamos co código de silencio, claro, que tamén se nos impoñía, non? Sí, sí. Hai cousas que nos non contábamos, porque había un código de silencio, non? E agora sí que o contamos. E cando vamos pola rúa, pasa un señor e te
dá unha palmada no cuto, dices, pero isto que... E iso antes o calábamos, non o contábamos. Te sentías mal. Te sentías mal, pero guardaba... E agora non. Agora nos revelamos, tamén rachamos co código de silencio frente a eses macromachismos que algúns queren chamar micro, de micro non teñen nada, son bastante macros. Bueno, pues para... E pois eu creo que é moi importante aí tamén educar as nenas, e digo, bueno, a valentía, con cuidado, non? Hai que estar vivas, isto é unha cuestión de grupo, non é que unha a unha, pero sí para que eso, pues cando van por a rúa, outro día contaban as máis pequenas, es que nos iba un chico, bueno, que sería, non sei, pues igual non chegaba a ser señor, nunca sabes moi ben cando... Nos iba filmando, grabando el culo con un teléfono móvil. Pues bueno, pues tenéis a comisaría bien cerca, subir y decirlo. Es decir, esas cosas hay que decirlas, ainda que, bueno, a ti te parezca que es una cuestión menor, non é nada menor. Eso hai que ir, decirlo, y decirlo na casa, decirlo aquí no instituto, y efectivamente decir, no, non nos gusta, eso non é unha broma, non nos hace ninguna gracia, nos hizo sentirnos mal, íbamos tranquilas pola rúa, y como alguén, pues pode, eso, pues de alguna forma, asaltar a nosa intimidade grabándonos. Eu creo que antes pues, nos calábamos moitísimo máis, dimos un paso moi grande que contalo e non avergoñarnos, porque que a muller que sufre violencia non ten que avergoñarse, todo o contrario. É dicir, quen teria que estar avergonzado é quen vai grabando pola rúa a unhas rapazas, quen viola, quen mata, ese é o que ten que sufrir a vergoña. Pois se vos parece, antes de marchar, poñemos tarefas para casa, os nosos espectadores, que lean Feminicidio, o teu libro, Carme, tamén que lean esas 8 olladas sobre a folga feminista do 8 de marzo. Sí, que o lean, lean os dous. Que lean os dous. Chámame señora e non me trate, pero trátame como a un señor. Eses 3 libros son obrigatorios telos nas bibliotecas. Vamos a pasar despois un cuestionario tamén. Pois nada, con esas recomendacións literarias nesa conta atrás para este 8 de marzo, que agardemos que sexa tan exitoso como o do ano pasado, pois nada, rematamos, e vos agradezo, Carmela, Paz, Estíbaliz, Carme, Dolores, a vosa presenza neste faladoiro, que eu creo que foi moi proveitoso para todos aqueles que nos están vendo na casa. Moitísimas grazas, de verdade. E nada, para rematar, recordamos as vías de comunicación co Contraste. Xa sabedes que se queredes participar no noso programa, só tedes que enviar un WhatsApp, unha nota de audio ou senón unha mensaxe de texto ao noso número de teléfono 659525555, ou se o preferides podedes nos escribir ben a través das nosas redes sociais ou a través do noso correo electrónico contrastes@canalriasbaixas.com. Estaremos pendentes, como non pode ser de outro xeito, aquí en Canal Rías Baixas, desa convocatoria da folga feminista. O vindeiro venres teremos informativo especial centrándonos, pois, por suposto, nesa xornada de folga. Vémonos no vindeiro Contrastes, no vindeiro mércores. Graciñas e adeus.